O incendio de Ríos está estabilizado e xa non está próximo ás casas en Fumaces, polo que desactivouse o nivel 2 de alerta. Medio Rural informa que este lume xa queimou 30 hectáreas. Medio Rural puxera en marcha esta medida preventiva pola proximidade a esta parroquia e tamén a de Trepa. Boas tardes, conectamos con Demetrio. Si, foi unha xornada complicada de onte onde ese lume chegou a chegarse peligrosamente ao pobo de Fumaces, un lume que nos din agora mesmo os veciños saben perfectamente quen o provocou, algo que se repite todos os anos, pero din e insisten non poden facer nada. Está sendo unha xornada de moita calor con alerta vermella no interior de Pontevedra, nas Rías Baixas e na montaña de Ourense, con temperaturas que superarán os 35 graus e que tamén manterán outras zonas do país en alerta laranxa como o sur de Lugo, o Miño por Ourense e Valdeorras. Así que o mellor é buscar zonas de sombra. Vamos á praia a tomar o sol un pouco e aproveitar as boas temperaturas do auga. Acostumbrándonos, bañándonos, mucho agua, refrescándonos en casa y saliendo por la noche y adaptándonos. Bien aquí en la playa y así se refresca más. E hoxe, 16 de agosto, día de San Roque Betanzos, prepárase para a súa noite máis agardada do ano, a do lanzamento do globo. Aquí está, guardado baixo estricto segredo para que ninguén poida ver a temática do que leva pintado. Así que xa está todo preparado para que esta medianoite solten este globo de papel que é o máis grande do mundo ante a atenta ollada de milleiros de persoas. E os que non poidan velo poderán o facer se conectan coa TVG, porque esta casa vai emitir un programa especial. Construíse básicamente de papel, anaquiño a anaquiño, anaquiños de 1 metro por 60. Eses anaquiños vanse pegando unos a outros. E claro, outra das festas imperdibles deste San Roque é a festa da auga de Vilagarcía. Mangueiras, pistolas de auga e caldeiros son prácticamente un festeiro máis, Andrea. Pois sí, como xa podedes ver, Vilagarcía está completamente cheo de xente, aquí non colle ninguén e, por suposto, todo o mundo, ninguén se libra, nin sequera nós, está agora mesmo todo o mundo mollado, con caldeiros, con mangueiras, pero sobre todo con pistolas de auga. O lume de Ríos xa non ameaza as vivendas, polo que a Xunta desactivou o nivel 2 de perigosidade. Cal é a situación nestes momentos, Demetrio? Contanos. Estabilizado, esa é a última información que nos trasladan da Consellería, un lume que arrasou ao redor de 30 hectáreas que se iniciaba onte contra as 5 da tarde, que chegou a poñer en perigo as casas da aldea de Fumaces, por eso se activaba ese nivel 2. Un lume dignos os veciños fora de cámara que foi intencionado, e o que é máis grave, saben perfectamente, así afirman, quen é, pero que non poden facer nada, porque é a mesma persoa seica que prende lumes cada ano. Estamos precisamente nos agora coa alcaldesa, con Eva Barrio, alcaldesa de Ríos. Moi bons días, moi boas tardes, alcaldesa. Hola, para min ainda son bons días. Bueno, simplemente agora mesmo foi unha madrugada a noite especialmente complicada, non? Pois sí, bueno, hasta 1:30 da madrugada que foi cando se logrou controlar. Que chegou a poñer en perigos vivendas, a zona máis perigosa esta na que nos atopamos agora mesmo, non? Sí, é unha vivenda aí un poquinho máis abaixo que chegou casi ao borde, vamos. Dicíamos aos veciños tamén que, bueno, que afortunadamente esa casa tiña zonas que sí estaban desbrozadas alrededor desas vivendas, que hai outras zonas que non se desbrozaron e que sí poñen en perigo, que hai que concienciarse que hai que limpar sempre alrededor das casas. Sí, efectivamente, o problema que temos, aparte de o incendiario, que sempre é o que provoca o perigo e o que provoca o daño, pois nós tamén poderíamos colaborar un pouquiño desbrozando as nosas parcelas, sobre todo as que están nos núcleos, dentro do núcleo, porque a veces estendémonos un pouquiño e vámonos hacia fora, pero realmente o núcleo tamén ten que ser desbrozado. De feito, este ano fixemos unha labor nese sentido, que lle enviamos cartas a todos os veciños para que desbrozaran dentro do que é o perímetro urbano. A franxa dos 50 metros, xa como sempre, xa se sabe que se ten que facer e nada máis, pero este ano incidimos dentro dos núcleos. Bueno, acaba de facer vostede mención o que dicíamos tamén antes en titulares, que os veciños, todo o mundo sabe que isto foi un lume intencionado, que se repite todos os anos, e o que é máis grave, que se sabe quen é e que non se pode facer nada. Explícanos un pouco esta situación porque non deixa de sorprendernos.
Pois sí, é certo, sabemos efectivamente casi todos, sabemos quen é a persoa que provoca este incendio todos os anos, máis ou menos por estas datas, xusto na mesma franxa horaria, suele prender nalgún dos sitios. É unha contorna que vai desde Verín hacia aquí, e sempre cheganos hasta a Trepa, normalmente da Trepa hacia Verín, e sempre por estas datas prende. E non se pode facer nada? Pois realmente non, porque salvo que o pilles plantando é moi difícil de demostrar. O sea que non, ou tes testigos que o vexan ou non hai maneira de meterlle man a este señor. Entendemos que esta información, esta denuncia está trasladada á Policía, á Garda Civil e que están vixiando a esta persoa. Efectivamente, sí. De feito, xa algunha vez xa o chamaron a declarar e demais. Pero bueno, non hai maneira de situalo no momento e non hai maneira de que naide identifique a persoa. Grave, moi grave nos parece esta situación agora mesmo. Quedámonos agora con que está o lume completamente estabilizado. Siguen habendo equipos por aquí, pouco para resfriar e para que a situación non se complique. Alcaldesa, moitas gracias por atendernos e que se acabe este problema dunha vez por todas. Pois sí, moitas gracias a vos e oxalá non teñades que volver por estes motivos a Ríos. Bueno, a Ríos nin a ningún sitio. Perfecto, moitas gracias, alcaldesa. Pois escoitaban vostedes a situación agora mesmo deste lume que arrasaba esas 30 hectáreas aquí nesta zona en Fumaces, onde chegou a poñerse en perigo esas vivendas e todo apunta, como repetía a alcaldesa, como nos dicían algúns veciños fora de cámara, que foi intencionado por unha persoa que saben perfectamente quen é, pero que hai que, dicían, pillalo infraganti para poder actuar, xa que de momento non se lle consigue poñer freo a unha persoa que todos os anos repite estas accións e que pon en perigo as vidas dos veciños. Chegoulle ben. E gracias que o día estuvo moi bo. Se non sería oscura, porque se tira o aire da maneira que o bosque cae aquí e todo isto, se o mete que era o pueblo, ardiría o pueblo. E se marcha para arriba, marcharía aos pueblos de arriba. Isto que pasa é que estuvo a noite serena, non houve aire, había aire no lume, sempre hai aire, pero non no demais o que era fora non había aire nin. E bueno, estuvo complicada, pero tranquila. Dentro deso, de lo peor, tuvimos que pegar porque si nos entraba para apartalas tiñámoslo encima do pueblo ao momento. E bueno, menos mal que as brigadas acudiron moi pronto, entre que non había outros lumes, porque evidentemente outros anos non poden repartirse para todos os lados. E bueno, pois de momento pois parece ser que está controlado, pero como empeza un pouco de máis aire ou cualquier cousiña hai que telo vigilado. Están as brigadas aquí para arriba, entonces. Por outro lado, o incendio forestal de Taboada está extinguido despois de queimar preto de 56 hectáreas. Tamén quedaba estabilizado o lume que afecta o concello coruñés de Lousame. As primeiras estimacións falan de 20 hectáreas queimadas. O lume comezaba na tarde deste venres na parroquia de Lesende. Varios medios, tanto terrestres como aéreos, continúan traballando na extinción do incendio. E para mellorar na luita contra o lume, a Xunta acaba de incorporar un novo avión de coordinación e vixilancia. A aeronave súmase aos 2 helicópteros de coordinación cos que contaba o Servizo de Prevención e Defensa contra os incendios forestais. Ten máis autonomía, ata 4 horas, unha capacidade maior de transporte e achega información de evolución dos lumes en tempo real. Iso é clave para tomar decisións. Eses incendios evolucionan favorablemente malia as altas temperaturas propias nalgúns casos de mediados de agosto, pero ollo porque si hai zonas do país con máis calor do normal. A Xunta activou a alerta vermella en preto de 70 concellos por temperaturas altas, Iria. Así é, de feito, temos por diante, estamos xa a vivir unha xornada de calor abafante. Aquí en Panxón os termómetros andan polos 29 graus, pero subiron xa ata os 34 en Ponte Caldelas ou ata os 33 en Vilanova. E como dicías, isto apunta que van seguir subindo esas temperaturas. De feito, nalgúns puntos de Ourense está previsto que as máximas rolden os 40 graus. Por iso, como dicías, a Xunta activou a alerta vermella, tanto aquí nas Rías Baixas como no interior de Pontevedra ou na montaña de Ourense. E hai outras zonas, como a Valdeorras, o sur de Lugo ou a cunca do Miñón Ourense, que están en alerta laranxa tamén por temperaturas elevadas. Un episodio de calor intensa que ademais se vai a manter no tempo, cando menos ata o martes. E ante esta situación compre lembrar aquelas medidas de protección para evitar sufrir un golpe de calor, como a levar roupa lixeira, hidratarse adecuadamente ou evitar porse o sol e sobre todo facer actividades intensas nas horas centrais do día. Outra opción é tamén achegarse á beira do mar para buscar ese refresco, como están a facer moitos aquí nesta praia de Panxón. Vamos á praia a tomar o sol un pouco e aproveitar as boas temperaturas do auga. Ventilador,
un poco al aire fresco, un bañito de vez en cuando. Acostumbrándonos, bañándonos, mucho agua, refrescándonos en casa y saliendo por la noche y adaptándonos. Sí, aprieta, pero bueno, estamos así con olas de calor seguido. Pues más tarde a descansar, la sombra. Bueno, un poquito. Nosotros somos de Sevilla, con lo cual un poquito más templado. Sí, no, la verdad que hace calor. Bien aquí en la playa y así se refresca más. Moi poucos refuxios estarán dispoñibles no sur de Galicia para fuxir da onda de calor abafante que nos anuncian para este domingo. Dende logo en Pontevedra ningún, porque os concellos do interior e os próximos á costa estarán en alerta vermella. Nas rías inflúe un anómalo ascenso da temperatura do mar. Nivel máximo de alerta haberá tamén na metade oriental de Ourense, sobre todo na montaña. Así que non quedará outra que poñerse á sombra ou a remollo quen poida. Refrescándonos na auga, cremiña protectora, nada sombreiro e a pasalo ben. Protector solar, bastante hidratación, agua y bueno, reparándonos un poquito aquí abajo de los árboles. Ao millor a sombriña ou refrescarse, está o río para refrescarse. Os nenos gusta vir ao río, disfrutar ca barca, cos amigos, que ahora veñen máis, a sombriña, o aireciño, maravilla. Nada, venir para acá, meterse en el agua y mantenerse hidratado. Yo vengo de Miami. Hay calor todo el año ahí, esto para mí no es calor. A este paso é probable que acabemos movéndonos en parámetros caribeños. Por agora quedan no nivel laranxa os concellos ourensáns da Bacía do Miño e tamén as comarcas do sur de Lugo. Nos municipios do Baixo Miño Pontevedrés o nivel será amarelo, o mesmo que na ría de Muros e o Barbanza. Con certo alivio, xa que non hai avisos de ningunha cor, pasarán a xornada na Limia e na Serra de Avión e a Bisbarra do Arenteiro. Non se albisca por agora e afrouxa calor polo menos ata o martes. Ben, pois, por outra banda, a falta de chuvias das últimas semanas e máis o aumento da poboación no Brán deixa algúns encoros cunha situación preocupante. Por exemplo, o de Baíñas, o que abastece a Baiona, está a un 39% da súa capacidade. Nesta aldea de Serantes, no concello de Leiro, levan unha semana enchendo o depósito de auga con cisternas para garantir o abastecemento. Onte encheuse a última carga e levamos suministrado o depósito de Serantes pois máis de 110 metros cúbicos. A ver hasta cando chega. A maioría dos veciños teñen pozo, pero resulta difícil para outros se dependen da auga da traída. A cousa da agua aquí en Serantes é como en todos os lados por aquí. Está mal que llevar faguer. Andan traendo uns pucillos dela para ir para o tanque e así andamos. Cada ano que ven a cada paso é complicado. Si hai máis sequía. Ben ves, non hai agua. Que nos trae unhas cisternas e enseguida debe de haber moitas roturas, eu que sei. Ou a xente gasta demais, eu non sei o que pasa. É moito tempo, é moita sequía. As roturas, a baixada de caudal nos ríos, o aumento de poboación no verán, todo inflúe, din. Eso en Leiro, pero os bandos e os avisos de sancións por un uso irresponsable da auga sucédense en moitos concellos. É o caso de Esgos, Melón ou San Cristóbal de Cea, por exemplo. Hai alrededor de 250 municipios en toda Galicia afectados pola seca. Pero é que agora os puzos mesmo empezan a secar. Entonces non hai manantiales, porque sitios que nunca pasou o que pasa, está pasando, porque é moito, sin chover. En Neda estiveron varios días en auga e non desbotan que os cortes de suministro se repitan. Tamén en Baiona teñen que aplicarse as restriccións e medidas de aforro da auga ante a alerta por seca. Ademais, as altas temperaturas e falta de precipitacións dos últimos meses deixa tamén a súa pegada no campo. Segundo datos de Unións Agrarias, as perdas acumuladas na produción de forraxes acadan xa os 164 millóns de euros. En este domingo hai moitas festas e, polo tanto, moito movimento nas estradas. Así que imos ver nestes momentos en directo as cámaras da DXT e comezamos na AP9 en Pontevedra, que malia ser a hora do xantar e moita xente estarase dirixindo para casas de amigos, de familiares a diferentes festas, o tráfico é bastante fluido. Cambiamos de provincia, imos ata Santiago, concretamente ata Rocha, que é a incorporación que se ven dentro do centro, dentro do hospital, en dirección a Milladoiro, e xa ven que o tráfico é prácticamente fluidísimo.
Seguimos con máis asuntos. Un acto vandálico causou importantes danos no cruceiro de Cristo de Meldexería. En Muros, varias pezas de pedra apareceron escachadas, rotas e esparexidas pola vía. O suceso provocou a indignación da veciñanza. Sobre este pedestal erguíase o cruceiro do Cristo de Valdexería na parroquia de San Xoán de Serres, no concello de Muros. Esta madrugada apareceu así, escachado no chan en varios anacos. 7 ou 8 pedazos, sí. Estaba roto en 7 ou 8 pedazos. Estaba tirado aí na calle, aí os pedazos aí tirados. Sinto moito porque tuve, a verdade que me doeu moito cando me dixeron que iso, pero eu non nos enteramos, pero nós vivimos ali. Algúns veciños aseguran que pouco despois do estrondo provocado pola caída do cruceiro viron varias persoas marchando ás presas do lugar. Tuvo que ser alguén que un accidente non foi, tuvo que ser algunha persona. É que sentiron o ruido cando foron a mirar, que viron xente escapar a correr, pero non, claro, non sabía que caera o cruceiro nin nada. Os restos do cruceiro de Valdexería foron retirados esta tarde por efectivos do Grupo de Emerxencias de Muros e permanecen custodiados en dependencias do concello. E así estaban máis dunha vintena de coches en Vigo, os retrovisores totalmente estragados. A policía xa detivo o autor. Bueno, pues parece ser que había un chaval en estado de embriaguez y empezó a golpear los retrovisores, a más de 25 vehículos afectados y, bueno, fue detenido y poco más. Pois vaya chiste. Ben, e por outra banda, ata 10 coches con matrícula portuguesa apareceron coas rodas picadas nas inmediacións da praia da Areacova en Cangas. A Garda Civil investiga a autoría deste acto vandálico rexistrado nunha zona na que é difícil aparcar pola chegada masiva de visitantes. Con todo, os veciños, fartos dos prexuizos que lles provoca esta situación, demandan medidas para favorecer a convivencia co turismo. E aparcar nas inmediacións da praia de Areacova, en Cangas, xa non é doado. Vimos na internet e viemos conhecer, mas pronto, agora realmente chegámos aqui e o parque non é assim muito... Non son calles moi estreitas e, bueno... E non atopamos un parking como tal, que era o que estábamos buscando, pero bueno, ao final creo que o deixamos ben. Claro. É unha problemática que se repite verán tras verán na parroquia de Aldán coa chegada dos visitantes. O aparcadoiro na zona é limitado e os accesos non están preparados para tanta afluencia. As infraccións de algúns condutores prexudican moitos veciños da zona. Todo o mundo se queixa, que aparcan donde encontran, e ao final non pensan nos demais. Mas non podo atender a maioría dos clientes, non podo. É imposible aparcar, teño que vir así a primeira hora, repartir 2 ou 3 cousas e logo xa olvidarme durante todo o día. Demasiados, incluso para poder vir a traballar, isto é insostenible, porque incluso aparcan na rotonda. É que se quere vir unha ambulancia, por exemplo, xa non poden acceder ás viviendas. Na fin de semana a problemática é maior. O domingo pasado 10 vehículos con matrícula portuguesa apareceron coas rodas picadas. Segundo a Garda Civil, que investiga a autoría destes actos vandálicos, algúns estaban ben estacionados e outros non. Tamén estacionar en frente aos portões das persoas non é, porque non é correto. Se fosse na miña casa tamén non gostaba. Pena non ter un parque de estacionamento mellor, non é? Isto é insostenible a veces. Tes que andar pitando, tes que andar dicíndome, mira, que aí non se pode aparcar, nin aparecen. Chámase, non aparecen. Os veciños non están en contra do turismo, pero levan tempo reclamando medidas como a máis presenza policial para garantir a convivencia e a seguridade. O que comezou como unha anécdota para refrescar os festeiros do San Roque acabou 25 anos despois como motivo para unha cita ineludible da Arousa. A festa da auga hoxe aquí no Galicia Noticias. Os domingos tamén imos de paseo por Galicia facendo un repaso polas cámaras da nosa web. Vostedes tamén poden botarlle un ollo se queren en game24.gal. Comezamos na fin do mundo, día amplo e solleiro no Cabo Fisterra con 22 graus nestes momentos. É a máxima doxe. A Coruña despediuse do día gris de onte e esta lente volve a ofrecernos esta fabulosa vista azul a uns 25 graus ben xeitosos. Lugo capital continúa con ceos despexados e temperaturas moderadas para estarmos a mediados de agosto. Esta noite tiveron unha mínima de 17 graus e agora están case na máxima doxe, 24.
Tamén na provincia de Lugo, en Portomarín, gozan dun día de sol, pero ollo que a temperatura xa é un chisco máis incómoda, porque se superan os 30 graus nestes momentos. E finalizamos moi preto da zona de Galicia que está en alerta vermella por calor. Na cidade de Pontevedra chegarán hoxe aos 33 graus, que sumados á humidade a cousa non está fácil para camiñar pola cidade nun par de horas. Por riba, atención, a mínima vai ser de 23 graus. Un clásico que non falla e que atrae milleiros de turistas é a Catedral de Santiago. Está sendo unha fin de semana de longas esperas para entrar ao templo e poder abrazar o apóstolo. Un grupo, outro grupo e outro e outro e outro. E non se ve o fin da ringleira que hai para entrar na catedral. Fin de semana na que milleiros de persoas visitan Galicia. E non pode faltar entrar na nosa historia, no monumento máis importante. No habíamos estado nunca. Es la primera vez que estamos en esta ciudad y en Galicia. La verdad, la gente muy amable, muy simpática, muy agradable. Y me ha sorprendido el tiempo, esto sí. Y luego, bueno, pues aquí la santa paciencia de poder llegar a entrar a la iglesia y ya está. Me viñen hoxe para ver a misa da Asunción e o Botafumeiros, que creo que non va a ser. Non tanto, esta hora moi longa. Lo que sea, vamos a estar acá esperando hasta poder ingresar. Definitivamente, venimos de muy largos, son 8.000 kilómetros hasta acá y esto vale la pena. Bonito todo y también la parte culinaria también, los restaurantes. Cada vez que venimos descubrimos algo nuevo. Peregrinos ou turistas, cada un chega á catedral para pedirlle ao apóstolo un desexo, un agradecemento ou unha petición de corazón. En Sarria y hemos hecho las 5 etapas hasta llegar acá, a este magnífico lugar que ha sido una cosa espiritual que nos ha llenado mucho de energía, las vibras buenas, todo, y gente que hemos conocido acá en el camino que nos han recomendado mucho las zonas. Bueno, ya que estamos aquí, vamos a continuar esperando para poder entrar. Ya la conocemos, pero ya que estamos aquí, para poder saludar a Jesús y bueno, y hacemos el camino aquí en la cola. E despois de tanta espera e de poder por fin entrar a ver a catedral, os turistas continúan co seu tour por Galicia para descubrir algún dos recunchos máis bonitos do mundo e levar un gran recordo do verán 2026. Aí non se aprecia ben, pero esa fila é de polo menos 500 metros, 400 seguro. Betanzos celebra as festas do San Roque e o momento álxido vaise vivir esta medianoite coa tradicional Solta do Globo, unha tradición que se ven celebrando dende o século XIX. As festas de San Roque de Betanzos vivirán esta noite o seu momento máis agardado. Como cada 16 de agosto, milleiros de persoas seguirán o lanzamento do globo desde a praza dos Irmáns García na Beira. Polo momento, aínda sen armar, gárdano aquí, a carón da torre da igrexa de San Domingos, desde onde o van soltar esta medianoite. Está formado por 16 pezas de papel. Unha vez despregado, o globo alcanza 25 metros de altura e máis de 50 de circunferencia. O globo construíse basicamente de papel, anaquiño a anaquiño, anaquiños de 1 metro por 60. Eses anaquiños vanse pegando uns a outros, igual que os ladrillos dun muro. Foi o avó de Emilio, Claudino Pita, quen comenzou en 1875 a tradición de confeccionar o globo e lanzalo ao ceo na honra de San Roque. Non é somente un espectáculo, eso é subyacente. O máis importante é a ofrenda que supón o que fixo meu avó ao santo patrono San Roque. Esta noite volverase renovar unha tradición que se ven celebrando nas festas de San Roque de Betanzos desde hai 151 anos. É que o San Roque vívese por moitos puntos de Galicia nesta xornada. Hai romarías, verbenas e festas con convidados na casa, pero o San Roque máis famoso é así, é un que ven pasado por auga. Andrea, xa te lo pelo un pouco máis seco. De que festa estamos falando? Sí,
Si, o pelo un poquinho máis seco, pero a roupa agora mesmo pingando. Xa vedes, aquí Vilagarcía completamente chea de xente vivíndose con moitísima intensidade e desta hora, quen máis ou quen menos, todo o mundo mollado desta hora. Estamos aquí con Manuel, un veciño de Vilagarcía que ven a esta festa dende os seus cometos prácticamente. Estamos nunha rúa que en teoría é seca, pero... Esta é unha zona que chamamos zona seca, porque unha temporada en que a xente moxaba en cualquier rúa e tuvimos que salir á calle e marcar zonas húmedas e zonas secas. Esta é unha zona que teóricamente non se pode mollar, pero hai rapaces, hai xente que a veces bota auga aínda que este prohibido, pero bueno, o importante é pasalo ben. Unha festa que tuvo uns problemas, problemas porque quixeron suspendela, que marxaban a xente en calquer rúa, e un grupo de xente de Vilagarcía collimos e intentamos legalizala, salíamos, poñíamos nas señales zona húmeda e fixemos camisetas. Esta a primeira camiseta que se fixo unha segunda edición porque foi unha das camisetas que máis gustou e é un pouco o que é a festa da auga, a bandeira. Depois está un grupo de xente que era dos antigos gloriosos que van con bombos, van facendo saltar a xente, facela bailar. Entre eles está Carlos Guerrero, a familia dos Camba. O Concello sempre apoiou a festa da auga e agora sigue apoiándoa pois con todas as medidas que pode ter. Quitaron os camións de bombeiros, que foi unha cousa que nunca nos gustou, porque mollaba moito a xente e non había unha zona onde poderas estar máis ou menos seco cando o día non é tan bo como hoxe. Entonces foi unha festa que do povo vai crezando. Moitísimas grazas, Manuel. Pois xa vedes, quen queira vir aquí aínda está a tempo porque durante todo o día imos ver caldeiros, mangueiras e moitas pistolas de auga. Pois aquí coa familia, disfrutando e mollándonos, que podía estar para eso, justamente, non ves? Unha funda para o móvil, unha pistola de agua, nada máis, un bañador, o que sexa. Está maravilla, se está o día como hoxe, maravilloso. E vas por aí, vanche botando agua, que che vas agradecendo. Mentras subimos non nos botan agua. Cando baixamos, eso xa é terrible. Para mí un bañador y ya está, hay unas chanclas. Y ganas. Pois así, pasados por auga, despedimos este Galicia Noticias de domingo. Volvemos mañá un poquinho antes das 2 e agora quedan co Telexornal.